Bueno, está claro que aquí vimos a expoñer todos as bodegas e colleiteiros, non? As nosas elaboracións, e é un punto de encontro de todos nós para que a xente poida disfrutar das diferentes elaboracións que se fan nos tres distintos vales do Ribeiro. Bueno, nós traemos un pouco en representación todo que as 7 referencias que facemos, inda que algunha xa está esgotada desde hai uns meses, pero bueno, para aquí sempre guardamos algo para que a xente poida ver un pouco que é o que estamos facendo ao longo do ano. En cada edición trátase de ir incorporando novas actividades, novos eventos e accións para que todos aqueles que nos veñan a visitar poidan disfrutar do viño en diferentes intres e aspectos. Así, grandes sumilleres, cociñeiros, catadores e incluso cocteleiros, que tamén se poden facer cócteles co viño do Ribeiro, van ir descorrendo ao longo dos 4 días de feira que temos por diante para ofrecernos uns momentos de divertimento e aprendizaxe vitícola. Nosa feira vimos a facer feira. É importante que a Feira do Ribeiro ano tras ano cada día haya máis bodegas e por eso estamos involucrados na participación desta feira. Nos este ano a feira traemos a añada nova xa, Casal de Armán 2024, esperar que guste o viño. A relación do Ribeiro co viño é unha relación que vincula a xente co territorio, cos viñedos, cunha forma de vida xa intrínseca no que son realmente os cidadáns e as cidadás do Ribeiro. Sabemos que é a máis antiga denominación de orixe do Ribeiro e por eso valoramos ainda máis, porque ano tras ano sigue mellorando, ofertando novos produtos, ofertando innovación e ofertando novas variedades ou novas combinacións de variedades que sorprenden ao consumidor. Bueno, aquí generalmente nas feiras se presentar as novas añadas, non? Lógicamente, é a cosecha 2024. Nos presentamos un treixadura monovarietal, 100% treixadura, e un godello tamén monovarietal, 100%. Da Feira do Viño, ademais dun evento de promoción que é o que é realmente a Feira do Viño do Ribeiro, faguer un momento de atracción turística. Recordamos que hai circunstancias que cambiaron. Ahora mismo Ribadavia está a pouco máis de 2 horas en tren de Madrid e iso, como temos dito, cambia todo. Cambia a posibilidade ou facilita enormemente a posibilidade de que aquí se veña dende Madrid ou desde calquera outro punto a pasar esta magnífica ponte, a degustar dos mellores viños que temos na nosa terra. Dende logo, Ourense é unha terra clarísimamente vitivinícola. Pois traemos castes a Reina do Ribeiro, que é a treixadura, e despois que é a maioritaria, e despois temos tamén Godello, Albariño e Loureira. Este ano traemos a nova gama, que é un blanco en barrica de roble francés durante 6 meses. É unha tradición aquí para a xente da zona, máis para traer o turismo e visitantes a comarca do Ribeiro e que vexan o traballo e a tradición vitícola daqui da zona. Creo que é unha honra e un orgullo que hoxe todas as institucións e administracións públicas estemos da man para poñer en valor o noso gran produto. Eso é por unha razón, porque todos temos o compromiso firme de defender a nosa idiosincrasia e a nosa identidade en torno ao mundo do viño. Ribadavia e o Ribeiro non se poden entender sin o mundo do viño. No concello de Ribadavia témolo moi claro e témolo moi presente, e temos claro que o mundo do viño, a vitivinicultura e a nosa comarca do Ribeiro teñen que ser os elementos clave de dinamización do noso territorio. Pois para nós é unha actividade fantástica, é algo moi típico, moi tradicional aquí na zona. Nós, a pesar de todo, somos unha bodega pois nova, levamos 11 anos e, bueno, encántanos estar aquí ca nosa presencia e compartir con outras bodegas e con toda esta xente. Nós temos 3 variedades, treixadura, godello e albariño. Pensamos que son as máis representativas de Galicia, pero claro, no Ribeiro, pois a nosa maior aposta é pola treixadura. Temos 5 viños, dos que facemos un varietal entre treixadura, godello e albariño. Despois temos un treixadura 100%, outro treixadura 100% pero en barrica, chamámoslle nobre, e temos un godello 100% tamén en madeira, nos fudres. E despois facemos unha produción moi mínima de 500 botellas dun viño botrítico, parecido ao tipo dos tocais de Hungría, basicamente, que
é un viño que vendimámolo 2 meses aproximadamente despois da vendima, agarrámolo un pouco podre, bueno, procesámolo, é algo, pois, digamos, para dar representación e que o enólogo, pois, conseguiu con moito traballo e de verdade está moi ben. Brindar cunha copa de Ribeiro rodeado de amigos e de amigas, non? E esa é a esencia de todas as festas do viño, pois xuntarnos con aqueles que queremos, con aqueles que apreciamos, estar xuntos, disfrutar da festa, disfrutar deses viños maravillosos que temos en todo Galicia e sobre todo pois no Ribeiro. Hoxe é o día grande da DO do Ribeiro. En Galicia sabemos facer ben eso, xuntarnos, disfrutar da comida, desa excelente calidade que é sinónimo dos produtos galegos. Estou vendo como se vai enchendo segundo pasan os minutos pois esta plaza, non? Esta plaza que durante estes 4 días pois será festa, será amizade, será boa compañía, pero sobre todo será viño. Bueno, representa continuar a historia do Ribeiro, é dicir, que perpetúe unha feira significa pois que detrás hai xente que sigue no sector, luchando, elaborando, criando, facendo e pondo en valor o Ribeiro. Nos vimos elaborando desde fai moitos anos as variedades autóctonas que hai na DO, non? Pois a Treixadura, Godello, unha Torrontés que é única, un Cupage de varias variedades. Bueno, os viños que temos habitualmente feitos que as variedades autóctonas. El vino y el deporte son frutos del esfuerzo. Al igual que un agricultor poda la cepa en invierno, bajo la lluvia, el deportista entrena en silencio, buscando el éxito. Es fruto de la constancia. Cada estación exige cuidados distintos para la viña, al igual que la preparación de un atleta o de un equipo que jamás descansa tras la primera victoria. Esta unión nace también de la búsqueda de la excelencia, de las cosas bien hechas. La vendimia se parece a una competición contra el reloj, contra el tiempo, contra el capricho también del tiempo, realizada con la misma emoción de saber que cada gesto cuenta y que cada acierto o error pueden ser decisivos. Bueno, o Ribeiro representa moito porque a tradición de fai xa moitos anos, a xente o Ribeiro levaba no corazón, sabía que era o viño de Galicia daquela, cando apenas o albariño se conocía, non se conocían os viños de Valdeorras, ni os de Beira Sacra, e o Ribeiro xa estaba aí. Entón a xente viña, cando era a feira, pois, a probar os viños da cosecha, non? Entón viña, pois, cos seus amigos, viña para estar aquí, beber o viño e acompañar. Entón o viño, pois é un complemento tremendo tamén, non solamente veñen á feira a conocer os viños, que conoce tamén o noso patrimonio, que é moi rico, pois tanto na súa natureza, monumentos naturales que temos, na arquitectura, e isto pois é moi positivo, é como un escaparate, digamos, ao mundo, por decirlo de alguma forma, e sobre todo a Galicia, que viña moita xente, e ben, e por iso é importante que isto non se perda, non? E todos temos que luchar para que o Ribeiro cada vez salgan máis viños, moito millores e teñamos moitas máis cosechas máis abundantes. Durante, es una vez al año, pero cada vez hay más gente, es un nivel muy alto y cada vez se mejora muchísimo. Hay variedad, yo soy mucho de albariño, pero bueno, se puede también meter un Treixadura, mucha calidad de vino. La zona de Ribeiro es muy espectacular, siempre el vino blanco muy frío y el tinto, a ver, muy agradable todo, muy bien. Pois nos vimos todos os anos porque para nós é unha oportunidade para dar a coñecer sobre todo os viños da nova colleita e de ver amigos que veñen por aquí todos os anos a visitarnos. Traigo Eduardo Blanco, Bravo Blanco e tinto. O blanco está elaborado coa variedade Treixadura, albariño e Godello. E o tinto leva Brancellao, Caíño e Sousón. Son todas variedades autóctonas aquí do Ribeiro, bueno, é un viño que gusta moito. Pois é unha oportunidade importante realmente o viño do Ribeiro é o noso motor económico, de Castelo de Miño tamén, e este é un escaparate para que todos os colleiteiros e adegueiros poidan a vir a presentar aí cos seus viños, que é o escaparate que temos hacia o exterior e a todos os visitantes para ver a excelente calidade do produto que temos do viño do Ribeiro. Son máis de blancos, para comer prefiro o tinto, pero para tomar así ahora unha copa o branco, temos unhos brancos magníficos.
Non estou representando realmente o Museo do Viño de Galicia, pero achegueime a este stand que me parece moi interesante promocionar os ciclos medios e superiores que están aquí, bueno, en outros puntos de Galicia, pero neste caso xe na Feira do Viño do Ribeiro están os ciclos medio e superior do Ribeiro. E as súas profesoras e os alumnos montaron un stand para promocionar os viños que elaboran e os aceites. Tamén galletas, froitos deshidratados. Entón é convidar a eses rapaces e rapazas que ao mellor están dubidando por un estudios do seu futuro, que teñen aquí pois unha posibilidade de estudar tanto no ciclo superior de vitivinicultura como no medio para promocionar, para fabricar aceites e viño. É todo, bueno, pois moi ben estruturado e con unhas salidas moi interesantes. Nacín aquí en Ribadavia no ano 1960 e recordo a foto que vos enseñei, que é unha foto moi bonita, que lembro cos meus pais e cos meus irmãos. Fora a primeira feira do viño, regalabas o viño a todo o mundo desgustaba, incluso se regalaban polos, e a xente estaba super contenta, degustaba o pulpo, era outra feira de outros márgenes. Podo contar como recordo que esta feira do viño estuvo Julio Iglesias, estuvo Braulio, estuvo a muller esta dos muñecos, María, como era? Das muñecos, non me sale o nome. Bueno, José Luis Moreno, era unha festa que foi sempre moi grande. En primeiro lugar, quero recordar que a Feira do Viño do Ribeiro é a denominación de origen segunda máis antigua de España. Primeiro é a Rioja e logo Ribeiro. Non sei se o conocedes, pero digo por aí. E aquí disfrutamos moito do viño, porque o viño é alegría. Viño é vida, e sin alegría e vida no espírito non hai nada. Está viño do Ribeiro, que os de Vigo pra cantare, temos que beber primeiro, temos que beber primeiro. Ai la lelo, ai la la la. Alá vai o gaiteiro por detrás do piñar, vai tocando na gaita, ai deixalo pasar, ai deixalo pasar, ai deixalo pasar. Alá vai o gaiteiro por detrás do piñar.